Tralo éxito da primeira edición, o Concello da Pobra volve a convocar, en colaboración coa Asociación Cultural Barbantia e Editorial Galaxia, o certame literario Carlos Mosteiro. O ano pasado foi a primeira edición deste premio e, se presentaron numerosas obras de literatura infantil e juvenil. A gañadora foi Os Fantón, de Patricia Mallo. Agardamos que este ano desperte polo menos o mesmo interese, non? É o premio dun gran escritor, dun gran home e dun gran profesional, pero tamén é o premio do Concello, sobre todo do Concello da Pobra, que o acolleu cos brazos abertos e con todo o entusiasmo do mundo. Polo tanto, dende a nosa pequena parcela de Barbantia, estamos inmensamente agradecidos a esa acollida. E tamén, lóxicamente, é un premio de Galaxia. Os interesados en presentar os seus traballos xa poden facelo, tanto no Rexistro Xeral do Concello como na sede electrónica. As obras dirixidas a nenos de idades comprendidas entre os 3 e os 12 anos poderán presentarse tanto en papel como en formato digital, preferiblemente en CD. Todos os autores que se presenten ao certame optarán a un premio económico de 1.500 euros, así como tamén a publicación da obra gañadora na colección Árbore, da Editorial Galaxia. Unha das cousas máis importantes, penso, que ten para aportar a Editorial Galaxia neste premio é a publicación da obra. A obra aparecerá publicada na colección Árbore da Editorial Galaxia, que é unha colección que vai camiño dos 40 anos, unha colección clásica, penso que un dos referentes da literatura infantil en lingua galega. O Concello distribuirá ademais 500 exemplares entre os centros escolares e outras entidades do municipio. O fallo darase a coñecer o 3 de xullo, pero a entrega de premios non terá lugar ata o 8 de novembro.